A facer unha boa ensalada, uns poucos tomates. Vou coller de varias variedades, vou coller destes. Un, dous, tres, catro. Vou a facer pa cinco personas, para que haxa cantidad. Se queremos a facer unha ensalada rica, rica, botarlle outra clase de tomate. Vamos coller, por exemplo, este. Ui, mira, este sí que teño unha pinta. Un pimentiño. Isto xa é capricho meu. Vai de botar cebola, non? Quizáis a mellor non, porque estás ti, sei que non te gusta moito a cebola. Para mi chorar. Así pouca, como lle estás botando pouca, vale, Marcos. Vale, vale. Se me están chorando os ollos desde aquí. Ahí está. Vinagre de Módena. Chegueu, Este es... Pues el chamaray. Esto es la laca de un pelo. A la mitad va a ir por fuera. Y ahora, la sal. Esto es esto, vamos con tal de aforrarnos a un cafetero. Pois, sabedes, con pouca cousiña podes fazer un plato nutritivo, rico, e isto basicamente é o que como eu todos os días. Sí, probade, está. Probade, por favor, probade. É que xa está dicindo, cómeme, cómeme. E lle pon unhas gracias e todo mascado, cebola, lechuga e pimientos. Isto nunca se mire. A verdade que estou innovando. Isto nunca se mire. Querido público gallego, esta é a cosa máis maravillosa que hai. Para pero fala en gallego, non en castellano. Que repite. Corta, corta. De Madrid, que a mí te está vendo, pero... Corta e repite. ¿No? Querido público gallego... Ten cuidado que te vayan un cacho de cebola. Esto que... é a cosa máis preciosa. Estás falando en castelán. É que me confundo. Veciños e veciñas de la provincia de Galicia. De la provincia, no, da provincia. Da provincia, aí bueno, claro. Volvo a empezar. A ver, querido veciños e veciñas da provincia de Galicia, non é así. Sí, sí, ahora vale, vale. Pues ben. Pois esta é unha maravilla. Ensalada, tomate e pimientos. De padrón todo, eh? De, bola, de padrón non, que estamos nas encrobas. Ai das encobras. Eso es grave. Ahí estamos, ¿eh? Bueno. Disculpa, la verdad de que es normal que te ponga nervioso también.